12:35 minutos, martes de Entroido, seguimos disfrutando aquí no termómetro, estamos vendo imaxe en directo dese Entroido de Cobres aí en Vilaboa, momento importante agora, non, Diego? Efectivamente, momento importante, Rocío, acabamos de parar despois dun pequeniño paso, en breves empezarán a bailar, pero antes temos aquí secuestrado a Rafael. Que tal? Moi boas. Moi boas. Rafael, contanos, ti cantos anos levas bailando neste Entroido de Cobres? Levo bailando 10 anos. E ademais es veciño de por aquí, non? Sí, son de aquí. E que significa para ti un pouco esta tradición deste Entroido? Que nos poderías contar? Pois esta tradición é orgullo, sentimento e somos como unha pequena familia ahora os días do Entroido. Como empezaches ti a bailar? Cal foi o motivo? Pois sempre me gustou miralos de cando pasaban pola miña casa bailando e ese gusanillo que tes de neno e esa ilusión, pois ao final conseguen bailar. Vouche pedir agora mesmo un favor, Rafael, nada, para non liarte un pouco máis, non me poderías deixar o teu gorro, porque teño moita curiosidade. Vouche coller un pouco, a ver se me podes poñer ti incluso mellor, porque claro, isto ten pinta de pesar bastante. A ver. Perfecto. Mi madriña, eu non sei como levas tan ben o equilibrio, que isto, porque isto pesa... Canto pode costar este gorro, por exemplo? A ver, o precio é un pouco incalculable, ten un valor máis sentimental que económico, pero bastante. Porque hai unha muller aquí, ademais, que os fai a man, non? Sí, todos os trases e os gorros son artesanales, fans a man. Pois moitas grazas, Rafael, non molestamos máis para que deixarte aquí que poidas bailar, compañeiros. A ver, non pega moito, a verdade, o gorro aquí co traxe de Top Gun, pero bueno, que llemos facer? Estamos tamén con Marcelo. Que tal? Moi boas, Marcelo. Boas. Ti es o que organiza todo isto en canto ao baile, é dicir, o mestre de danza, non? De danza, sí. Contanos un pouco como se organiza este baile, é dicir, cando empezades a ensaiar, por exemplo? Pois isto comezamos no mes de outubro, sí, para despois do verán empezar a arrancar un pouco os corpos e, bueno, hai xente que empeza nova que fai un esforzo moi grande porque teñen que aprender as 5 danzas en eses meses, no? Dependendo do Entroido, se cae en febreiro, se cae en marzo, hai máis tempo ou menos tempo para ensayar. É dicir, son un total de 5 danzas, non? Sí, son un total de 5 danzas porque este ano recuperamos unha danza que a Jota San Adrián, que era unha danza que se bailou nos anos 90 e, bueno, a nosa labor agora mesmo, porque o Entroido sempre estivo vivo e sempre se adaptou aos tempos, pois é tamén recuperar todo o que se facían os nosos ancestros, no? E os veteranos e os restos dos Entroidos de outros anos. Pois moitas grazas, Marcelo, non interrumpimos máis porque, bueno, que tamén queremos un pouco que haxa movimento, que empece o baile, así que vou dar tamén os gaiteiros cando que irades, por favor, empezade xa co movimento, que ao final é o máis gordo de por aquí, compañeiros. Eu vou ver se collo alguén máis aquí no que empezan a bailar, porque atopei a un matrimonio de Ribeira. Que tal? Moi bons días. Hola, bo día. Que é a primeira vez que estades aquí. Sí, parece mentira, pero sí, ainda a primeira vez que vimos a festa tan maravillosa de Entroido de Cobres. Que fai que un matrimonio de Ribeira, ti coa tua muller que está aquí ao noso lado, remata aquí en San Adrián de Cobres un martes de Entroido? Por qué? Como coñeciches este Entroido? Conocémolo porque, aínda que non é fácil coñecer, porque hai tantas variedades de Entroidos en Galiza, pero bueno, consultando e vendo que tamén están potenciando tamén para que sexa festa de interés turístico nacional, me parece. Bueno, vimosla como era e parecenos moi vistoso chegarnos hasta aquí, coller uns días de vacacións, aproveitar para conocer os Entroidos de Galicia e especialmente, pois hoxe, o de Cobres. E se tiverades que comparar, aínda que non é tampouco moi doado aquí a nivel galego, que diríades deste Entroido, deste día grande do Entroido de Cobres? Ollo, porque non é o Entroido de Cobres, é o día grande. Bueno, é que non hai que comparar nada, hai simplemente que engrandecer cada un dos entroidos que temos aquí tan variados. E o de Cobres, como se pode ver nas imaxes, se pode ver xeo de vistosidade, de alegría, de música tradicional e de participación de xente de todas as edades. Entonces creo que máis non se pode pedir. Un pobo pequeno, ou digamos un pobo de poucos habitantes, e con mantendo esta tradición, esta cultura que ao mesmo tempo que tradición e modernidade, chea de modernidade e de alegría, porque creo que todos pasan aquí de maravilla. Pois totalmente, pódese dicir máis, pero non máis claro. Moitísimas grazas, que vaya moi ben e disfrutade moito. Compañeiros, nada, nos quedamos por aquí neste Entroido de Cobres, que a verdade, eu non sei como bailan tan ben, sinceramente, co que pesa este gorro, pero bueno, ao final todo é costume, así que quedamos aquí disfrutando. Saudiños.